Todos estes vídeos teñen que ver co noso tema de hoxe. Rusia estivo presente en varias guerras tanto dentro do seu país como afora. E con isto preguntámonos, Rusia pode desaparecer? No último vídeo avisámolo, próximo vídeo remataremos de coñecer os posibles novos estados en Europa moi centrados en guerras nas que participou Rusia. Neste vídeo imos falar de Rusia, pero tamén de movementos independentistas relacionados con este estado. A Federación Rusa é o estado máis grande do planeta. Para comparalo, é 2,5 veces máis pequeno que América e é o dobre de grande que Oceanía. En canto a poboación, é noveno no ranking mundial con 143 millóns de habitantes. Pódese falar de que as primeiras aparicións de Rusia son co Imperio Ruso en 1721. Despois da Primeira Guerra Mundial, Rusia pasou a ser unha das repúblicas constituíntes da Unión Soviética e, desde 1991, é un estado independente. Rusia está considerada a sucesora da Unión Soviética. A súa organización interna é complexa. En total hai 89 subdivisións administrativas das cales 21 son repúblicas independentes, 9 son krais, 46 provincias ou oblasts, 4 distritos autónomos, un oblast autónomo e 2 cidades federais, Moscova e San Petersburgo. O seu presidente, Vladimir Putin, vive como unha catástrofe a desaparición da Unión Soviética. En 2005 dixo e, en 2021, volveu no dicir. Putin viviu varias guerras desde que está no poder. A primeira foi a Segunda Guerra Chechena. Comezou en 1999 cando Putin aínda era primeiro ministro por explosións en edificios rusos e o intento de invadir a República de Daguestán. Co fin desta guerra, Chechenia volveu a ser unha república dentro da Federación Rusa e, desde ese momento, ten un goberno a favor do Kremlin. A segunda guerra durou 8 días. Trátase da invasión a Xeorxia. En agosto de 2008 en Xeorxia comezou unha guerra contra os movementos independentistas de Osetia do Sur e Abxasia. Posteriormente e dado que Osetia do Sur e Abxasia eran rexións prorrusas, Rusia interviu militarmente. Finalmente firmouse un acordo de paz e Rusia recoñeceu a independencia destas dúas rexións. E para a terceira guerra, só nos fai falla viaxar por algúns dos nosos videos. Meses despois, unha parte fronteiriza co país ruso declárase independente e solicita a anexión a Rusia. Tanto a invasión de Crimea como a guerra do Donbás levaron á actual invasión de Ucraína. Estas últimas semanas colleu forza unha teoría que di que actualmente Putin o que está intentando unir Transnistria con Rusia mediante Ucraína. E voltando á nosa pregunta inicial, hoxe en día parece pouco probable que desapareza o Estado, pero sí que é posible que medre, incorporando aos seus territorios a Donetsk e Lugansk, Transnistria, Osetia do Sur e Abxasia. Ademais, é moi probable que os vindeiros anos sexan moi inestables en canto a política internacional. Esa inestabilidade é posible que aumente co ingreso de Finlandia e Suecia na OTAN, rompendo así os acordos de neutralidade que tiñan estes dous países con Rusia. Estamos no principio da terceira guerra mundial. Saberémolo nuns meses ou anos, pero non agora, e quizáis algún movemento que estamos vendo agora é que nos parece irrelevante, no futuro teña máis importancia. Nós non sabemos o que pasará no futuro, pero sabemos que imos contarlo aquí, no planeta de hoxe en día.